Nas eleccións municipais do vindeiro domingo, a veciñanza dunha parroquia da nosa contorna poderá votar 2 veces. Isto corre só en Arcos da Condesa, en Caldas, unha parroquia que está recoñecida como unha entidade menor local. A parroquia obtivo este recoñecemento nos anos 40 para poder xestionar as preto de 200 hectáreas de monte público co que conta. O que facía antes o Concello era cortaba a madeira, en vez de invertir en Arcos, pois iba a Sallar ou se iba a outras parroquias. Entón os veciños recolleron firmas, loitaron contra o Concello e conseguiron pois que se constituíra a entidade local menor. Según os veciños daquela, pois parece ser que os cartos que se sacaba do monte non sempre acababan en Arcos. Entonces por eso se montou a entidade para non xestionar o diñeiro do monte. Ao ser unha entidade menor local, a parroquia conta coa súa propia xunta veciñal, composta por un alcalde pedáneo e 4 vogais. A veciñanza terá que votar 2 veces, unha pro seu alcalde pedáneo e outra pro Concello de Caldas. As veces na primeira nunha urna eleximos o noso presidente, alcalde pedáneo, e despois noutra urna eleximos o noso alcalde do Concello de Caldas. Despois os vocales da entidade depende dos votos que vayan para Caldas. Según os votos que cada partido teña en Caldas, pois según eso veñenos tantos vocais, pois 2, 3 ou 1 ou ningún. Depende dos votos que vayan para Caldas. A pesar de ter esta catalogación de entidade local, as competencias son mínimas. Manter o noso monte, manter os camiños que son propiedade nosa, e, bueno, pois manter as fontes, temos máis de 14 fontes, as prazas públicas, que tamén temos unhas cuantas, outras 14, e, bueno, manter un pouquiño. Aínda así, a veciñanza destaca os beneficios de contar con este recoñecemento. Eu considero que si é beneficioso si se logra apostar por a identidade do territorio e se logra cohesionar e facer as cousas con sentido común. Outro pequeno concello dentro do propio concello, non? É dicir, ter unha persona pois, moito máis cercana. Aproveitar todos os recursos que nos dá esa venta de madeira que podemos aproveitar pois, para facer obras dentro de Arcos. Poder optar a subvencións ou a convenios directamente desde aquí sin ter que pasar polo concello. É dicir, nós desde aquí podemos, a entidade pode firmar un convenio con Diputación, coa Xunta, co Estado, desde aquí. Da urna do alcalde pedáneo só sairá elexido o representante que máis votos teña, sen poder pactar entre partidos. Actualmente goberna o Partido Popular e o vindeiro domingo os preto de 600 veciños da zona que poden votar elixirán entre a continuidade dos populares ou o cambio de goberno cara ao PSOE ou o BNG.